falamos de monstros, a mí moita xente me pregunta polo meu vello corporal. Fíxate. O que se ve, quero dicir. Nomeadamente, o vello dos brazos, non? O este tal, non? Entón, dime, mira, teño o brazo peludo falso, porque además o meu vello... Como que falso? Acaba aquí. Pero, de feito, me llegan a saber se que faz unha cousa, que non sois aquí a amosar onde remata a miña liña de pelo. Ai, espera, eu fago se ven un guión, se non, non, Ben o guión, ben o guión. Ben o guión? Si, tira para baixo aí. Botoulle a boca unha lamprea, vai a mosar a marca. Aí remata, ves, que aí non acaba aí do brazo, ves, acaba, e aí se acabou. Pero que é o que queres amosar? Claro, que sabes que realmente o vello este aquí está diseñado para caerme aquí na marca da camisa. Pero tes o brazo peludo. Pero en diseño audiovisual. Para que onde acaba aquí a manga da camiseta, me empece o vello. Pues a partir de aquí xa non teño nada, ves? Nada... Isto é un diseño audiovisual, eu sou un produto audiovisual. Non me digas. No tema capilar, por Iso lo menos. non me cuidaba eu. Non, señor, estás sin nada, verdad? Que le van chamando os nosos concursantes quen pense que a Jorge Mira non lle gusta exhibirse.